dar vos as grazas por a resposta a este proxecto da Diputación que pretende de verdade achegaros a visión do que pode ser o futuro. O futuro da economía ten que basarse na sostenibilidade, no comercio de proximidade, en coidar tamén os negocios dun xeito pois persoal, humanista. Acabades de demostrar que co difícil que é emprender un negocio vos facédelo moi ben. E ademais aprendedes algo moi importante, o que é a responsabilidade social empresarial, porque parte dos beneficios deste mercado vai a ir para ONGs, non? Eso é especialmente importante. Tamén penso que aprendestes moitísimo, porque non hai a forma de aprender no sistema educativo non só consiste en estudiar e facer exámenes. Temos que ir evolucionando e compaxinar esas metodoloxías con outras, que é experimentar, que é compartir, que é vivir as cousas.